Que vos suxire esta música, Maite, Iago? Que pensades? Hai moita alegría, alegría. Estamos así como Sí. facendo onda. Felicidade. Bailoteando. Facendo onda. Pola rúa, dando así saltiño. Un pasadín. Sí. Que alegría. Hola, Luz Hola, que Sousa, tal? como Moi estás? boa tarde, moi boa tarde. Vistes Agora- que día máis maravilloso Sí, vai hoxe? estábamos dicindo. Está genial, E aquí eh? ten o forro polar. Sí, sí. Non ten luvas. Nin gorro, nin nada, non fai Non falta. parece eu, porque o día este xa anima outra cousa. Anima. Sí, mi madre que a semana pasada Como estaba cambia. un día tremendo, eh? Eu, sí, genial. Pois nós non sei que lle pasou a nosa planta, temos unha planta, estámoslle comentando así a micro pechado a Nusca, pero tampouco pasa nada porque os ointes o saiban, que temos unha flor de Pascua desde o ano pasado que nos regalaron no equipo da tarde, que non fixo máis que medrar, poñerse verde, vermella, bonita, fermosísima. E dun día para outro foi todo o contrario, empezou a ir a menos, a menos, a menos, Sí. está en cuidados intensivos. Está esperando que veña. Ai, pobriña, pobriña. Estamos, digo, non lle botedes, O sea, non lle botedes. esperade non fagades que- nada. Vou a veña levar, Luz vou a levar Canchosa. rojo, non? A ver, A ver. falar con Elena. A ver. A ver, Ahora Elena está flores aí. para este Nadal non imos ter, evidentemente, non? Bueno, non sei o estado no que está a prove, pero bueno, Catatónico. esperable. Catatónico. Sí. Está, se dá rescatado xa vai ser Mira, un milagre. se a ves a semana pasada, Preciosa, parecía roja xa. É que estábamos la Ai, no, estaba verde claro. oscura. super sana. Sí. Sí. E agora de repente murchou. É que buscamos en internet e hai que metela unhas horas a oscuras, non? Sí. Evitar as correntes de aire... Sí. Mira, todo a iso. flor de Pascua sí que é perenne, o sea, pode durar dun ano para outro, pero necesita máis cuidados que un bebé, Cuidado, porque iso, o que diste, unhas horas de sol, que non sea luz directa, unhas horas de sombra oscura total, ou de tapada a poder ser, porque ten que invernar todos os días, necesita ter agua, pero non pode estar encharcada, co cal hai que facer unha inmersión de agua, despois poñela a escorrer, que nunca teña agua demais nas raíces. Polo gesto, creo que o mal foi unha sobrehidratación. Eu vi outro día un compañero de deportes levando a planta, debo de ser... Enchoupada. Claro, aquí nos marchamos o venres, cando chegamos, Claro. claro, alguén que non sabe, De que boa Coa boa fe, Boa fe, claro. que claro. non sabe que a Rejona. planta está máis que xa regada. Rejouna. Entón, non, Está negada a E houve planta, aí está afogada. un momento de cobardía que dixemos, hai que chacala de aí, que está enchupada, que sé, que poñela... Sacaste de No, la pero un un momento de deixaste de cobardía la... Que non se nin quen se atreveu a dar o paso. Claro. Pero cando algo agoniza, hai que botar a man. Claro, É que se está quedando calva agora mesmo. Ai, como pobre. viña así, dixemos, todos Sí, todos sí. tranquilos. Hai que desenchoupar. Non vos preocupedes. Pois despois ás 5 botalle unha ollada. Depois mirámola, depois mirámola. A ver se Xa- ten Sí solución. que hai Xa máis teño- plantas con necesidades, sabes? Ya, Sí. porque non están canosa, dirá a xente que non está vendo. E Claro, antes, a miña cando falades, Sí, sí. que hai do meu libro. Dixo eu, veña, dalle aí, Iago. Bueno, Que antes de tal? nada lembrar que Sí. se queredes deixarnos as vosas dúbidas a través dun audio ou dunha mensaxe de texto a través do noso WhatsApp o 627 751 962. E imos con todas estas, que ademais temos moitísimas, hoxe Ah, non que nos dá guai. tempo a facer todas. A Veña, primeira va. delas, boa tarde, saúdos a todo o equipo e unha aperta para Nusca. Unha aperta unha consulta, claro. Vin un vídeo teu onde aplicabas bicarbonato en leite como funxicida. Eu quero mudar o leite por outro produto que sexa igual de viscoso. Valería xabón. Os fungos atopeinos nas follas das malvas silvestres que vou deixando polo medio da horta. As malvas arranqueinas, claro, pero temo que a rolla desa que falábamos hai unhas semanas Sí. siga vivindo na terra. Grazas e noraboa polo programa. Sí, ai, que guai. Mira, a rolla, como falín xa unha vez dela, é unha puñetera, é un hongo. E nas malvas, que é moi común, é un tipo de rolla, porque hai varios tipos diferentes de rolla. E o tipo de rolla da malva é malva de folla, que son como uns nódulos piquiniños redondos no envés das follas, que, bueno, van matando, amarilleana, o sea, ainda que saques as follas, que está genial sacarlas, posiblemente che quede ali na horta. Pero o de reemplazar o leite, pois non lle aconsello, e vou explicar o porqué. O leite contén ácido láctico, non? Entre outras cousas, como proteínas e minerales, que a planta pode absorber a través das follas, o sea, de maneira foliar, as plantas poden absorber tamén nutrientes. E o leite é unha das cousas que se podería como usar como fertilizante das plantas. Pero, á parte,
vai a facer que a planta estea un pouquiño máis fuerte frente ao ataque fúngico ou calquera outra enfermedade, non? Non é o mismo tamén para nós ter unha salud de ferro ter unha gripe que é unha persona que está débil ou enfermiño que enferme ca mesma gripe, non? As consecuencias son diferentes para unha planta igual. Se está ben fertilizado, o leite vai a axudar, vai a enfrentarse mellor ao problema que lle veña, o sea, neste caso, un ataque de fungo por rolla. Canto máis sana estea, o sea, mellor se vai a defender ela sola, sin ter que botarlle nada máis. O ácido láctico do leite vai a formar como se fora un escudo de protección para a planta, entón xa lle vai a axudar moito máis. E o leite non é que se lle bote, neste caso, non, como me veu ela no vídeo, que añado a agua, un pouco de leite e un pouco de bicarbonato potásico, non fai solo como de líquido viscoso, non? Neste caso, que hai veces que sí que se utilizan certas cousas como fungicidas naturales para que sean viscosos e se agarren á planta. Neste caso, o leite non é un líquido viscoso, sino que é como o escudo, non, que vos falín, é que queda pegado ás follas. Se o leite lle añadimos o bicarbonato potásico, vamos a conseguir manter a raya os fungos. Ao mellor, se unha planta ten un ataque de fungos tremendo, non a pode curar, pero mantelos a raya, sí. De feito, con leite solo exclusivamente, rebaixado con agua, podemos eliminar o oidio. O sea, é un hongo que lle ataca a moitas plantas, sobre todo curcubitáceas, as calabasíns, calabasas e tal. O sea, solo con leite o oidio estaría a raya. E isto como o consigue o leite? Por que o fai? Oístedes falar da escala do pH, non? Que vai de 0 a 14, donde 0 é moi ácido. Por exemplo, no número 1 estaría o noso jugo gástrico, que é o que desfai todos os alimentos, e despois o 14 sería o máis básico, digamos, o alcalino, non? E o neutro sería no medio, que é o 7, que é agua, por exemplo. Bueno, pois do 7 para baixo é onde viven mellor os hongos, nese entorno, non? Nese entorno ácido é onde os hongos viven mellor. Entón, que pasa co bicarbonato? Cando temos ardor de estómago, porque os jugos gástricos están aí traballando demais e segregamos demasiados, tomamos unha cucharadinha de bicarbonato. Por que? Porque o bicarbonato vaise ao alcalino, está no número 9, do 9 para o 10. Entón, contrarrestamos a acidez do estómago. E no caso das plantas vai a pasar exactamente o mismo. Vamos a facerlle un entorno máis alcalino, o sea, máis básico para arriba ás plantas, e os hongos non van a ser capaces a proliferar, e incluso podemos deterioralos tanto que podamos acabar con eles. Ese é o traballo do leite e do bicarbonato, non? Porque o leite estaría no número 6 e o bicarbonato estaría no número 9. E xuntos fan barreira de protección e fan un freno dos fungos, porque non son capaces a vivir neso. Pero, como sempre digo, cando usamos un remedio caseiro, non é sistémico, non se mete no sistema da planta. O sea, que tan pronto como chove, teríamos que volver a actuar co mismo, non? Hai que ser como máis insistentes para poder frenar a actividade. Entón, eu, neste caso, dixía a ollente de botarlle xabón, que dixo? Dixo de botar xabón. Sustituir o leite por xabón. O xabón potásico aos hongos non lle fai nada, cero, absolutamente. Entón, neste caso, pode o facer, porque se lle vai a botar o bicarbonato, vai a cambiar a acidez da planta, pero co leite vai a axudar moito mellor. Ollo, que se non quere comprar leite adrede para botarlo, podemos sustituir o leite por suero. Se facemos queso, o suero do leite é o que podemos utilizar en vez do leite, porque o suero, cando faz un queso de kéfir ou de leite, dame igual, vas a obter, por unha parte, a parte sólida, que é a que faz o queso, e por outra parte vas a obter o suero. Ese suero sigue tendo os componentes naturales do leite. E podemos sustituir o leite normal por o suero de haber feito queso. Eso sí. Moi ben, pois, primeira consulta solventada e imos coa seguinte que temos por aí. A ver. Boas, teño un laranxeiro que dá unhas laranxas preciosas, pero están secas cando as vas comer. Que lle podo facer? Grazas e boa tarde.
Pues, é que pode ser por moitísimas cousas, pero bueno, vou a pensar que ten o suelo fertilizado, que como digo sempre, ese naranxeiro olvidámonos de fertilizalo, non sei por qué. A ver, por exemplo, o potasio é un dos macronutrientes que necesitan as plantas en unha boa cantidad, non? É un dos 3 nutrientes, non? Todos oímos falar do NPK, fósforo, nitrógeno, potasio. Bueno, pois potasio é un dos nutrientes que máis necesitan as plantas. Actúa en moitas partes vitales da planta, pero, sobre todo, vai a actuar na resistencia do estrés hídrico. O sea, cando unha planta sufre un pouquiño de estrés, entra en xogo o potasio. Co cal, se vamos a abonar ese naranxeiro e lle añadimos un pouquiño de potasio, vamos a conseguir que sufra menos con estrés hídrico e, o sea, necesitan máis os naranxeiros, os limoeiros, pola súa maneira de facer en fruta, porque casi todo é agua, non? Cando comemos unha naranxa, o 90% desa naranxa é zumo, líquido. Entón o potasio vai a facer xogar un papel moi importante no abonado dos frutales cítricos. Naranxeiros, mandarineiros, limoeiros, pomelos, entón eu diríalle de abonar un pouquiño mellor ao mellor a terra. E facer fincapé co potasio. O mellor aí está o problema. Pois a ver se ten sorte. Outra consulta por aquí, boa tarde, son Juan Antonio de Pontevedra. Que nutrientes necesita esta planta para que siga dando froito? Chegoche aquí unha foto, pero xa che podo ir anunciando que son moras, non? Son moras. Si, non, pois non, é unha moreira. É moreira, nin é a nosa mora, que é unha silveira. Bueno, a mí parece unha moreira, un fruto de moreira. Será parecida á nosa silveira, pero a peculiaridade que ten isto é que non ten pinchos. A nosa silveira ten pinchos e esta non ten pinchos. E a súa maneira de crecer é igual que a silveira silvestre, a radicular, pode salir por calquera cacho daquela, medra bastante ben. E a pregunta é que para que siga dando fruto. Que nutrientes lle pode botar? É como todas as plantas ten o seu proceso de maduración e despois vai a descansar e despois na primavera vai a empezar a botar flores para poder botar frutos. Entón, agora que a deixe descansar, porque estou segura que esta foto non é da agora mismo, porque sería unha cousa extraordinaria, estando en Pontevedra e ter a moreira con este fruto, porque é de verán, bueno, de finales de verán, máis ben de otoño, como as nosas amoras. Nada, querido amigo Juan Antonio de Pontevedra, cando empece a fructificar, o sea, cando empece a botar floriñas na primavera, a mediados da primavera, non nos olvidemos de facerlle como unha segunda ou terceira fertilización. Facer fincapé xusto cando está cuajando as flores, para que teña un cuaje bo nas flores e unha boa polinización. E aí tamén entra en xogo o potasio e o fósforo, sobre todo, fósforo. A borralla é moi boa neste caso. A borralla de queimar leña é moi rica en fósforo e potasio, entonces que pode ya botar. Vai a axudar un montón, sí, na frutificación. Agarda un poquinho, Iago, que tamén temos algún que outro audio para escoitar, con preguntas para nos can. Hola. Igualmente, Ana, tocalla, miña tocalla. A albahaca no exterior é imposible tela todo o ano, porque é unha planta que sufre moito co frío, co cal é imposible. O que podemos é recollerlle as sementes cando está acabando o verán. Explico. A plantiña dáse moi ben xa desde a primavera, desde os primeiros albores dos rayos do sol, cando empeza a facer por aí 15 grados ou así, xa se dá genial. É unha planta que podemos plantar moi ben entre tomateiras, porque vai a axudar a espantar certos bichos indeseables nas tomateiras. Ás veces a albahaca, haina de varios tipos, haina moi ruda, haina moi intensa de sabor, haina moito máis sutil, haina de diferentes colores. Haina tirando casi a verde clariño, haina moi oscura, e haina color violeta, que queda chulísima. A violeta é fuertísima, non hai que a coma. Pero a resende moi fuerte, entón eu teño na horta porque me gusta moito o colorido tamén, que aporta colorido. Ás veces a albahaca, durante todo o verán, querse ir a grelo, o sea, querse a empezar a botar as sementes. Eso non é bo. O sea, para manter a albahaca durante todo o verán sin ter que volver a plantala,
o que podemos facer é tan pronto como vexamos que empeza a botar como unhas estreliñas que as bota así o talliño, vese ben que vai a ser unha flor, iso cortamos yo. Temos que estar todo o tempo que a tixeira, porque unha vez que quere empezar a botar flores para facer as súas sementes, non para, o sea, como un continuo. Se a deixamos ir, deixa de botar follas, é o único que fai a botar as sementes. Pero podemosla manter a raya moi facilmente, tixeiriña, chas, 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 e quitamos. E a final de verán, deixamos que se reproduzan os tallos florales, que son larguísimos, poden medir entre 20 e 30 centímetros, botan como coroniñas de flor, e debaixo de cada flor bota unha sola sementiña, moi chula, é moi fácil de recoller. Só hai que agarrala así, cos dedos, e tiras para arriba alrededor do tallo e quedanche na man xa as sementes. É moi sencilla de ter. Na casa sí que se pode ter, se a tes ao lado dunha ventana onde lle dea o sol ben, é que teñas unha temperatura na casa de 15-20 grados, porque senón, claro, co frío vai sufrir. E despois, as sementes que dixo que recolle, podeas volver a plantar na primavera, que eu recomendo plantalas en semilleiro, porque nacen moi ben. E despois podemos facer un trasplante cando teñan apenas 3 centímetros, e os tomates, por exemplo, imagínate, pois xa teñen 15, e podes plantar entre tomate e tomate unha planta de albahaca. O sea, ten moita continuidade na horta. Eu é verdad que teño algunhas aí na hora, que mirade o tempo que fixo eu todo o que choveu, teño algunhas plantas de albahaca sobrevivindo de mala maneira ali, que non as arranco porque están ben ali, non me fan mal nicús, as arrancarei cando me estarre. Pero a verdad é que con moito frío morren, desaparecen. Entón, continuidade a través de sementes. Preguntaba a nosa amiga como se dicía en galego, o normativo sería alfábega, pero tamén, se queres, podes empregar alfabaca, vale, alfabaca ou alfábega, cando te refiras a este condimento. Pois gústame, a mí gústame moito alfábega. Alfabaca ou alfábega? Alfábega. Creo que vai a haber que añadir a lista esa de palabras que viñedes dicindo cando viña no coche, que por suposto eu móllome e boto cantareira. Cantareira. Por favor, é que é unha palabra que definese a sí misma. Hasta é cantareira, ela o pronuncia a cantareira. Ten un Cantarina. musical. Pois iso, alfábega ou alfabaca. Máis preguntas? Pois mira, dinos por aquí que teño esta planta, que nos achega unha fotiño, cerca dunha ventá. Pásoche foto, está apagada e sen flor. Que lle podo botar? Moitas grazas polos teus consellos. E achegoche a verdade que, pois, está como a nosa, parece así, murcha toda. Ai, pobre! Sí. Bueno, pero, o sea, miña prove, pero é moi fácil reconocer o que lle está pasando a esta flor. É unha suculenta, chamase Cactus de Navidad. Chamase Cactus de Navidad porque flores en diciembre, ou en diciembre en xaneiro. As súas flores son rosadas intensas, a máis común, quero dicir, pero hai na rosa clariño, hai na en blanco con pétalos así rosadiños, e hai na en color naranja. É moi bonita, o sea, é moi común nas casas. É do tipo das suculentas. Claro, como flores en diciembre lle chaman a planta de Navidad, ponse agora fermosísima. Que pena que estea así agora, porque este ano, como a vosa, non vai a ter flor. Esta tipo de suculenta non quere nunca sol directo, porque hai suculentas que necesitan sol directo e outras non. Esta é unha das que faille falta un montón de luz, pero sol directo ningún. O sea, que se a tenen dentro, ao lado dunha ventana, está genial, pola luz non é. Incluso lle diría, no verán hai que sacar para fora, sin sol directo, e no inverno metela para dentro, porque é unha planta, un tipo de suculenta, que non lle gusta a temperatura por debaixo dos 15 grados ou así, sufre bastante. Pero o caso específico desta planta é que está sufrindo unha deshidratación que xa se tuvo que dar conta fai un par de meses, polo menos, de que sí que lle estaba fallando. Eu entendo a esta compañeira porque a min pásame con unha tamén que teño. É un tipo de planta que vai crecendo de sí misma, como se fora un dedo, dese dedo outro dedo, dese dedo outro dedo, o sea, acaba facendo como unha corona de dedales tremenda. É como difícil cambiala de maceta, cambiarlle o sustrato, porque tan pronto como lle queres botar a man, tes medo que rompa, faise tan carnosa e tan abundante que é moi difícil. E a mí está me pasando unha cousa moi parecida, non tanto, pero sí. O adecuado sería que con axuda ou como pudera, porque se ve que é unha planta grandísima, que lle quite o sustrato e que lle bote un sustrato novo.
que a rege porque o que ten é carencia de hidratación. E ao mellor un pouquiño de potasio non lle viña mal a esta planta, porque, como vos dixen antes, o potasio axuda moitísimo, pero moitísimo, en períodos que a planta sufre un pouquiño de deshidratación, pola nosa parte, ou pola parte de que non chove, ou porque ao mellor pasouse no seu día de regalo ou así, porque fai como unhas reservas moito máis potentes no interior da planta, como as vacuolas, non? Que é unha parte dun orgánulo da célula da planta, e digamos que son como cantimploras de agua, que con a axuda do potasio van a ser como máis cantimploras máis cheas de agua, non? Digamos, que resiste moito máis a sequía. Así que o meu consello é, primeiro, cambiarlle o sustrato, abonala con un pouquiño máis de potasio, xa sabes, unhas toniñas de plátano así trituradiñas, e nada, e seguila cuidando como hasta ahora, porque esta planta ten moitos anos, e ten moitos anos é que o estaba facendo ben. Algo malo pasou, a ver se lle pon remedio para volver ter esta planta Fermosa, que é bonita, Nadal, bonita. Sí, bonita. cactus de Nadal. Sí, Sí, sí. Moi ben. Quédanos tempo para Sí, danos tempo, porque esta penso que, bueno, ao mellor tampouco debe gustar. Iago sempre pensa que as respostas son Sí, sí ou non. Pois mira, dinos esta persoa que aprende moitísimo con Nuska e todo o que di funciona. A pregunta que nos fai é que potencia ten a túa trituradora de mondas de plátano, xusto agora estabas falando delas, non consigo o mesmo resultado, graciñas á equipa do programa a tarde. Ai, moitísimas gracias. Pregúntamo moitísima xente. Porque, bueno, eu teño un aparato, nin me acordou de mirar, pero bueno, é un aparato destes que tuve en unha época, fai uns anos, de tomar smoothies, que está, e dixo eu, mima, home, a fruta non tanto, pero para mezclar un brécol con unha masán ou algo así, que eu sou moito de comer verdura cruda, e funcionoume durante unha temporada ou xine. Comprei unha máquina potente das que tritura hielo, o sea, podo meter fruta congelada que me fai como se fora unha especie de... Granizado. Sí, como de un granizado. Pero, que pasa ca tona de plátano? Eu mando a secar, porque é a mellor maneira de triturala despois. Porque ti, cando queres triturar unha cousa que non está o suficientemente seca, é o que fai unha pasta. E non podes gardala, porque pois vai che coller ovos. Ten que estar moi seca e ben deshidratada. Pero claro, eso lévanos a que se fai moi dura. Faise como se fora un cachiño de madeira. Entón, pódese triturar incluso no molinillo do café, pero claro, neste caso, en vez de deixar a tona de plátano enteira a secar, cando estea verde aínda, hidratada, tan pronto como comemos o plátano, cortámoslo en cachiños máis pequeniños. E con molinillo de café será moito máis doado de levar a cabo o que é a molienda para ter jardado o potasio. E para que seque que metemos no forno ou no microondas ou no sol? No forno non, porque se o chegamos a queimar, aínda que sea sin querer un pouquiño, vamos a transformalo en outra cousa e vai a perder o principio activo que é o potasio. Entón, vámoslo deixar deshidratar ou ao sol, nunha solaina, ou cerca dunha fonte de calor agora no inverno, como pode ser un fogón ou un radiador, ou cerca da cociña. Seca enseguida, é cortadiño en anaquiños pequenos, mesmo que a trituradora do café, podería facer, seguro, Pois veña, así, con esta resposta de Nuska Chousa, chegamos ao remate deste tempo, sí, pasou o tempo voando, Que maravilla, pero o xoves que ven temos unha boa noticia. Volverá Nuska Chousa. Aquí estaremos outra vez con toda a ilusión. Veña, mandando correos electrónicos, mandando whatsapps. Lémbranos novamente ese número de WhatsApp, Iago. 627-751-962. Se o preferides tamén podedes enviar notas de voz. Se preferides unha nota de voz e non ter que escribir un texto. Ou tamén podedes chamar por teléfono á radio. Eso sempre está aí aberto e o vosso dispor. Nuska Chousa, que teñas unha boa semana. Igualmente, moitísimas gracias esta semana que ven un bico. Son as 5.